Bo día, boa tarde, boa noite. Seguimos co Maratón de Galeguidades xa día 21 de agosto do 2024. Continuamos atendendo os distintos proxectos de acción internacional que a Diputación da Coruña leva adiante e, en particular, aqueles que desenvolven ONGs galegas que están a facer proxectos de cooperación internacional. Para o día de hoxe temos a Alejandro Quiñoá, politólogo, responsable de proxectos da Asamblea de Cooperación pola Paz en Colombia e delegado da entidade en Galicia. Con el vamos falar do proxecto Garantir o acceso ao dereito fundamental á restitución de terras, incorporando os enfoques étnico e diferencial de víctimas do conflito armado colombiano no departamento de Antioquia. Para falar con el deste interesantísimo proxecto, a primeira pregunta que lle queremos facer é: que tipo de proxectos impulsa a Asamblea de Cooperación pola Paz e en que países? Bueno, moi boas. En primeiro lugar, agradecer este espazo que nos proporcionades para dar a coñecer o traballo de Asamblea de Cooperación pola Paz. Comentar que somos unha ONGD que traballamos, bueno, en diferentes países, pero sobre todo cunha premisa. Non somos unha organización especializada, senón que dependendo da realidade da sociedade civil do país no que estemos a falar, traballamos un tipo de proxectos ou outros. A nosa máxima fundamental é que se hai sociedades civiles fortes, se hai unha democracia forte, se garantice a participación e inclusión da poboación. E é desde esa máxima da que traballamos. E facémolo, bueno, en Centroamérica, temos traballo en Honduras, Guatemala, El Salvador, en Colombia, en República Dominicana e Cuba, no marco na rexión caribeña. Despois temos Magreb, onde traballamos en Marrocos e Tunisia. En África Occidental estamos en Guinea-Bissau, Níger e Senegal. E por último estamos a traballar tamén nos territorios ocupados de Palestina. Eses son os países nos que fundamentalmente desenvolvemos o noso traballo. E no marco do traballo da Asamblea de Cooperación pola Paz, este proxecto que financia a Diputación da Coruña, que está no contexto do proceso de paz colombiano, que nos poderías contar do proxecto? En que consiste? Bueno, en primeiro lugar, contar que a situación de Colombia é realmente complexa, porque estamos a falar do conflicto máis longo, que foi no seu momento, antes de asinar os acordos de paz entre as FARC e o goberno de Juan Manuel Santos, o conflicto máis longo de toda América, ¿no? A asinatura veu a poñer, a asinatura da paz veu a ser así unha oportunidade e un fin desexado, pero non hai que esquecer que deixa atrás tamén un regueiro de conflicto con moitísimas víctimas. Colombia ten o 15%, prácticamente o 15% da súa poboación recoñecida como víctima no marco do conflicto. Estamos falando de que si en Santiago de Compostela, asumindo que ten 100.000 habitantes, serían 15.000 persoas víctimas, non na mesma proporción. Saldar todas esas feridas, facer políticas de rehabilitación, reparación, sanación, é un tema complexo e no que a Asamblea de Cooperación pola Paz, coa súa contraparte local, sempre traballamos con organizacións locais, que é a Fundación Forjando Futuros, decidiu que o mellor era traballar pola restitución dos dereitos das vítimas e, sobre todo, porque na lei colombiana existe a Lei 1448, coñecida como de restitución de terras e víctimas. E en que consiste a restitución de terras? Pois simplemente que aquelas persoas que padeceron un conflicto ou que foron vítimas no marco do conflicto e que nese momento tiveron que abandonar, ben por ser despexadas, ben por cuestións de violencia, as súas terras, as poidan recuperar. Estamos falando dunha xustiza transicional moi básica, non, no marco dos conflictos. E aí é onde traballamos coa Deputación da Coruña. Que facemos a nivel particular? Bueno, pois dar asistencia xurídica a persoas que foron víctimas no marco de conflicto para que poidan recuperar as súas terras. E algo que debería ser moi áxil, realmente é moi difícil pola burocratización e a judicialización dos casos. Entón, nós o que damos é asistencia xurídica especializada e tamén un acompañamento psicosocial para, bueno, poder
poder chegar ás terras non só en boas condicións, non só coa súa propiedade, sino tamén en condicións psicolóxicas que permitan afrontar todos os traumas que estiveron asociados ao despoxo de terras. Dicir tamén que este proxecto está nunha lógica de proceso, que todos os anos recibimos financiamento e que ata o momento xa acompañamos 67 casos agrupan a 413 persoas que foron desposuídas e que gracias á colaboración coa Deputación da Coruña puideron pois retornar ou non ou avanzar no proceso xurídico de reclamación desas terras. E aparte de iso, tamén facemos litixios estratégicos. Que son os litixios? Bueno, pois en casos emblemáticos que son realmente importantes porque sentan xurisprudencia e van permitir avanzar moito máis rápido nesa lei, non? Unha vez que se emita a sentencia con estes casos, non só vai resolver a realidade destas familias en concreto, sino que tamén vai axudar a desentrampar moitísimos outros casos que están judicializados, porque é o proceso que se sigue no marco da lei 1448. E tamén, coa axuda da Deputación da Coruña, pois podemos avanzar en 3 litixios estratégicos que son casos emblemáticos de desplazamento de persoas no marco do conflito en Colombia. Pois realmente, claro, un proceso de paz tan complexo despois dun conflito armado de tanta virulencia e ao longo de décadas deixa distintos impactos, non? Que, bueno, de alguma maneira a Diputación da Coruña, a Asamblea de Cooperación pola Paz está facendo parte dese esforzo, bueno, colombiano, internacional, por transformar o país. Poderías indicar no marco da Axenda 2030 que obxectivos de desenvolvemento sustentable afectan ao proxecto? Aquí a aplicación é moi directa, co 16 de paz, xustiza e institucións sólidas e particularmente coa meta 16.3 de promover o Estado de Dereito o acceso á xustiza para todos e todas, que non me saia ben o nome. Aí, indirectamente, tamén afecta moitísimos outros ODS, pero creo que está ben centralo. Centralo porque ademais é importante reivindicar no mundo no que estamos ese ODS 16, que é moito máis etéreo, porque fala de paz, pero que estamos vendo como medra a conflictividade e contribuir aí tamén contribúe un pouco pois a construir ese mundo que queremos, non? Que é un mundo con xustiza social onde a xente poida desenvolverse sin ter que enfrentarse a situacións de violencia. E por qué? Bueno, pois porque o que estamos facendo é favorecer con asistencia xurídica especializada, pero tamén con acompañamento psicolóxico e social os dereitos das persoas que foron víctimas. E no horizonte de futuro, cales son os maiores retos que ten que afrontar o proxecto? Que metas, digamos, vos plantexades pois, no horizonte de medio e longo prazo? Creemos que os exercicios de xustiza son procesos moi longos porque, bueno, hai que ter seguridade xurídica, son procesos que se dilatan no tempo, entón é fundamental continuar acompañando a estas familias nos seus procesos de restitución de terras. Unha vez que lle devolvan o ben, tamén hai que supervisar, que iso tamén se fai coa Deputación de Coruña, que todas esas ordes que aparecen na sentencia, como garantizar que teñan dereito a vivenda, que a vivenda que estaba teña condicións de habitabilidade, garantizar proxectos productivos, garantizar que as condicións da terra son suficientes para poñer en marcha tamén proxectos agrícolas, non? E isto ademais engarza con outra prioridade que ten o goberno colombiano e que ten Colombia, que é a reforma rural agraria, que estivo no marco do conflicto, que nos acordos de paz está como algo fundamental e que se avanza na restitución tamén se vai avanzar pois nesa nova realidade do agro colombiano. Realmente os retos son moitísimos, porque a pesar da lei que xa debería que prorrogouse ata 2031, porque ainda non se puideron cumplir os obxectivos coas que xurdiu, o que temos ata a actualidade é que tan só un 10,5% das solicitudes presentadas foron
adoptadas e que tan só un 10,5% das 6.500.000 hectáreas que se planteaba que se restituirían foron restituídas. Entón, creo que a futuro temos ese horizonte 2031 para seguir contribuindo a este proceso para sumar dende a sociedade civil o logro deste tipo de políticas e de leis e porque, ademais, cando falamos de leis transicionais, estamos falando de elementos nucleares dos acordos de paz. Na medida en que a Lei 1448 triunfe, tamén vai ser un proceso de paz máis exitoso que si non somos quen de garantir os obxectivos mínimos que o mesmo goberno colombiano, tamén a sociedade civil, se marcou coa promulgación desta lei. Parece evidente que defender a paz é un obxectivo fundamental de calquera sociedade democrática asentada no respecto aos dereitos humanos. Pero nun mundo efectivamente tan conflictivo, tan cheo de riscos globais, ao mesmo tempo tan interconectado, poderíasme dicir xa por último, por que crees que é imprescindible que siga estando a cooperación o desenvolvemento na senda pública e na senda das institucións? Nós creemos que a cooperación é un vehículo que garantiza a implicación das sociedades civís na realidade global, que implica a participación máis alá do gubernamental, que garante que non haxa un peche dos espazos democráticos, como estamos a ver, e que garante que haxa unha participación social. Somos conscientes que as ONGs non vamos ser quen de resolver as grandes problemáticas mundiais, pero sí que temos unha responsabilidade e é ser altofalante das realidades silenciadas ou realidades que non son tan mediáticas. E esa é a nosa función primordial e fundamental. E mentres haxe un mundo en conflicto, mentres vexamos as desigualdades tan feroces como estamos a ver actualmente, e mentres as crisis climáticas sigan a provocar tamén as crisis bélicas, desplazamentos tan masivos da poboación, as ONGs e a cooperación, sobre todo, o que ten que manternos é o rumbo aí, manter o tino da xustiza social e ser capaces de garantir un desenvolvemento equilibrado e sostido entre todos e todas. Esa, a mí, é a función fundamental, non? Que ten a cooperación. Obrigadísimas, Alejandro. Moitísimas gracias por abrirnos esa xanela a Colombia, ao proceso de paz e a ese apoio que desde a Diputación da Coruña e a sociedade civil galega, pois na medida do posible, facemos para que logre os seus éxitos. Moitísimas gracias e ata a próxima ocasión. Pois moitas grazas a vos e tamén á Deputación de Coruña por este apoio sostido. Boa tarde.